Bueno, que tal, como estás? Hola, aquí estamos, Como agarrando para... Eu coñeciche a ti así de pequeniño xa, Sí, cando sí, estabas no moitos anos. colexio de San Sadurniño. Aquí, É increíble como pasa o tempo. Aquel programa que fixéramos de escola a escola, te acordas? como 20 tantos anos, 22. Que programa bonito fixeras vos. Daquela era moito máis bonito todo. Bueno, Manuel Romero é o propietario deste restaurante A Granxa, onde imos nos hoxe falar de gastronomía, como dicíamos antes de entrar aquí neste local. Nun local, ademais, que ten a súa historia, verdad, Manuel? Sí, este era un local que aquí, como temos o Pazo da Marquesa, aquí ao lado, aquí era a granxa, onde tiñan as cabellerizas, os patos, ocas, que tratamos de que sigan estando ahora aquí cos nenos. E fai 20 anos un señor restaurouno, por cousas da vida, aos 10 anos collímonos nosotros, e aquí estamos, desde o 96. Este local, aparte do xantar que imos, bueno, xa vemos que ten unha pinta impresionante, aparte deso que ten, o que distí, pois un pombar aí fora, ten un campo moi bonito para pasar aquí calquera día de verán, sobre todo, verdad? Un paseo pola beira do río Xubia que temos aquí, ten 1 kilómetro que nos fixo o señor alcalde do pobo, moi ben, o río ao campo para os nenos, campo de fútbol, temos columpios, tobogáns, para que os nenos poden disfrutar, xente daqui da cidade de Ferrol que non teñen este entorno. Aquí faise cociña tradicional galega e con produtos galegos, moitos deles mesmo das hortas que coñecedes vos, verdad? Sí, sí, os grelos, temos O aquí... caldo galego, había tempo que non probaba o caldo galego, o sea, hai O caldo que... galego é unha das cousas mellores que temos nosotros aquí en Galicia. Pero digo eu que vos tedes produtos netamente galegos en todo, Sí, traballamos todo o produto da zona, pescados, carnes, o marisco, Bueno, e cando vimos a San Sadurniño, temos algunha cousa en especial que xantar, aparte de... A mellor hai algunha cousa que non temos aquí hoxe. Home, sí, nosotros o pulpo, as almejas, o bacalao, bueno, si temos hoxe, de carnes á brasa. Traballamos sobre tamén moito presa de porco ibérico, ainda que non é galego, pero a xente o demanda. Bueno, imos falar primeiramente, imos por orden, imos falar primeiramente do peixe, porque temos aquí unha parrillada de peixe. Esta parrillada de peixe, vos tedes aquí peixe sempre moi fresco, porque supoño que virá de Ferrol, de Cedeira, de Valdoviño. Bueno, Valdoviño non, que non hai porto pesqueiro, pero bueno, de Cariño. Sí, tamén, temos unha serie de pescaderías por aquí que nos surten. Aquí temos pois unha parrillada con rodaballo, merluza, bacallau, e con unhas almejas de garría e con uns langostinos, así para empezar. Para empezar, digo eu que sempre hai algúns peixes que tedes sempre, non, por exemplo, a parte deste, hoxe non tiñamos aquí, pero me parece... Tamén rape, traballamos o rape, o marraxo, o marraxo sí que o hai, creo que o hai por aí. Non está por aí, eu vin ali na plancha polo menos. Sí, pero despois non botaron. Despois non o botaron, bueno, pois hai que pedirlles que nos boten tamén un pouco de marraxo a prancha. Era moito, dixe, somos dous e vai ser moita comida. Non, tampouco imos xantar todo isto. Aquí non pode quedar nada. Bueno, pois alguén virá polo menos a axudarnos. Estamos a falar do pescado, mariscos si o piden por encarga, si non, claro, evidentemente, a fines de semana, mellor. Trabamos, o sea, por encarga calquer tipo de marisco, pero normalmente, o sea, sempre temos o langostino, a gamba e a ameixa, sempre, que é o que máis... Bueno, despois como platos estrelas están as carnes, as carnes... A brasa. Sobre todo a brasa, que as fai Fran. Sí. O experto na brasa. Por certo, que xa vexo que sempre pos viño galego. Primeiramente foi un rosal e agora é unha mandi ou unha ribeira sacra. Bueno, pois despois falaremos tamén disto. Digo eu que Fran é o experto aquí nas carnes, maestro parrilla. O maestro de parrilla, bueno, tamén fixo
As carrilleras tamén temos ali, que despois carrilleras de falaremos delas. ternera, Que despois con falaremos setas. delas. Sí, ese é un prato bastante complicado de facer, bueno, ten moita elaboración, non Sí, sei. é un plato que leva as 3 horas facelo, pero Pero como é ese, máis ou menos? carrilleras as metemos no forno para doralas así un pouco e mentras vamos facendo... Aí doranse no forno, Sí. non no sartén. No forno facemos, sartén. E despois facemos rehogamos cebola con cenoura, puerro, e despois as cortamos en láminas ao estar doradas do forno e as botamos na tarteira coas setas e con viño de encía. E canto tempo teñe que estar na tarteira? Home, unhas 2 horas e media. É unha carne moi... Sí, pero moi rico. A min é unha carne que me encanta. E despois aquilo que é aquilo que é puré. Isto sí, é un puré de pataca que fixeron aquí para acompañala. Xa. Que Aquilo é un chuletón de boi ou de vaca vella. Sí, de boi. É un prato que tamén a xente ten moita demanda. Sí. Ya que cada vez hai menos bois aquí en Galicia, porque non é máis, nin ningún lado. Suele ser de vaca e para min está mellor. Porque si vimos a San Sadurniño que non podemos marchar sin probar o queixo, e o requeixo, sí. Que xa veixo que tedes aquí tamén en lugar preferente. Ademais, hasta esta tarta de queixo. Con de orujo tamén. De orujo? Esta de orujo? Leva con orujo, sí. Pero parecía que era de queixo. Esta é tarta de orujo. De orujo, bueno. De queixo podemos fazer. O requeixo de aquí de San Sadurniño, non? Sí. Aquí deste val do Xubia. O requeixo fan aquí na granxa que temos aquí, que tamén venden leite fresco. En Boal? Sí, en Boal. É un lujo para a zona de Ferrol ter isto. Leite fresca do día que foi como medramos todos. E agora o queixo tamén, queixo fresco que fan que é moi rico é moi bon, saludable. Mira, ti fixeche, traballache, estudiache na Escola de Hostelería de Santiago, sí, no Centro Superior. Xa tiñas desde sempre pois un certo, porque non hai antecedentes familiares, non? Ningún, pero tiñas unha certa tendencia a hostelería. Sí, sempre me chamou a atención e me gustaba. Estudiaba en Narón aquí e deixaron publicidade, viñeron ali, guardei o folleto e cando tuve a oportunidade fun fazer as pruebas e entrei. E aparte deste mesón restaurante A Granxa, aquí en San Sadurniño haberá máis sitios e vos para xantar, non sei? É unha boa zona de... Aquí é unha boa zona. Unha boa zona de restaurantes e de comer. Somos bons comedores. Somos bons comedores. Sí. E moi hospitalarios, desde logo. Sí, sempre. Bueno, Manuel Romero, moitísimas gracias. Bueno. E agora imos comer. Probar un pouco isto. Sí, porque digo, probar un pouquiño, facer un menú degustación que din agora os grandes cociñeiros. Bueno, os grandes cociñeiros non sei, din eles que son grandes, pero, por certo, ti que opinas desa cociña? Home, gustaríache facela? Eu son máis tradicional, pero me chama a atención e me gusta velos pero aquí ibas vender pouco, Sí. Aquí ibas vender pouco. Hai que vender o que a xente demanda. Isto que... É moi caro xantar aquí en San Sadurniño? Nada. O sea, que paga a pena vir en cada momento. Estaba moi ben. De precios hai que cuidar da xente. Romero, moitas gracias. Bueno, pois, non sei, imos comezar... Bueno, ti me dixeche co caldo sempre o tornos ao final. Eu sí, sempre ao final, pois se non só como caldo. Pois entón, imos comezar probando un pouco o peixe, se vai servindo xa, e vou despedir o programa. Moi ben. E bueno, aquí chegamos ao remate desta viaxe que fixemos hoxe polas esas ribeiras do Río Grande de Xubia, e concretamente nas terras de San Sadurniño.